Agora máis que nunca, a cultura é un dereito. Un dereito. Fai parte de nós. E fai nos ser nós. Como a quero tanto, non vou a ser obxectiva. Eu creo que foi unha gran emprendedora, en primeiro lugar, unha gran profesional do mundo da costura, unha modista. Foi unha militante do mundo do galeguismo e dos dereitos das mulleres. Sabemos moi pouco, e xa digo, e sempre vinculado sempre á sombra de Ánxel Casal. Creo que ela brillaba con luz propia. Ese camiño o fan unha parella de activistas. A min, con a maneira que tivo de ser, lembrame moito a miña nai. É dicir, unha persoa firme, unha persoa disciplinada, unha persoa sacrificada, que estaba polos demais. E quizá de vez en cando tiña algo para ela. Lembrame moito ese carácter. Hai neste mundo miles e miles de bandeiras distintas. Cada unha ten a súa historia, mas todas teñen en común unha cousa, alguén tivo que te celas nalgún momento. E dis que non importa como de grande sexa a bandeira que queres tecer, que todo comeza coa primeira puntada. Esta é a historia das puntadas dadas hai 100 anos por María Miramontes e que serviron para tecer non só unha bandeira, senón todo o tecido cultural e político dun país de nome Galiza. María era unha muller moi emprendedora, con moita iniciativa, moi alegre e, sobre todo, moi segura naquelas cousas que defendía. María era tiña unha iniciativa económica impresionante. O proxecto da tenda de tecidos e, por suposto, a súa formación autodidacta, porque ela entra nun taller de costura, cousa que daquela era normal en Coruña con 10 anos. E, a partir de aí, fai toda a súa formación hasta chegar a convertirse nunha modista que patronaba, que cosía, que seguramente co apoio de Ánxel Casal, que estuvera emigrado en Burdeos, pois conseguía importar tecidos e revistas de Francia, non? Todo este mundo feminista que temos en Galiza desde o século XIX, que xa empeza no XIX, con Rosalía, Concepción Arenal, e que continúa durante todo o século XX hasta 1936, María simboliza tamén o seu traballo. Facer roupa que sea libre, facer roupa onde as mulleres se poidan mover e señan elegantes, facer roupa que sea atractiva, e unha actividade económica. Carai, si era actividade económica, que apoiou todo o proxecto da imprenta, do estatuto, todo eso, non? E María era unha muller que pensaba. Participaba nos debates políticos e, polo tanto, tamén pensaba. Chamaban a Maruxa. Maruxa era María Miramontes e Maruxa era miña avoa. Creaba tendencia. Por poñer un exemplo, para vender os modelos que facía, ela facíase o vestido, ata os zapatos, fabricaba os zapatos, e o sombreiro, como dicía a prima da miña nai, dormía co sombreiro e iba a misa os domingos á catedral. Dicía que as aristócratas e a xente de cartos fixábanse nela e a saída dicíanlle: "Podesme facer un coma ese?" E así facía cartos. Unha semana de traballo, máis ou menos, tiña para os gastos do mes e, a partir de aí, empezaba a forrar. E todos eses aforros son os que despois, como o meu tío avó Ánxel, gastaba na editorial. O 6 de abril de 1895, María Miramontes nace en Guísamo, no concello de Bergondo, unha filla de xornaleiros que medra nun entorno rural e galegofalante. Estamos no Centro Sociocultural de Guísamo, na entrada, na porta, e aquí é onde vedes que temos colocada a placa de María Miramontes.
e se veu a descubrir o día 8 de marzo deste ano de 2021. A partir de aí, e seguindo con ese traballo tamén de Vergoña en Feminino, outra das accións que fixemos foi unha serie de audioguías e por eso vedes esta plaquiña tamén a maiores con un código QR. Si pinchamos nela, o que nos leva é precisamente a este traballo que se fixo. Efectivamente, o que sabemos era que era unha familia humilde, unha familia traballadora de xornaleiros. É unha mágoa, insisto, que non saibamos moito dela. Estamos tratando de recuperar a súa figura e que lle demos tamén a importancia aquí a unha figura que ao final acabou sendo tan relevante na nosa cultura, non? Pensamos que é moi importante que o Centro Sociocultural de Guísamo estea dedicado a María Miramontes e leve o seu nombre para resaltar a súa figura e súa implicación coa cultura. Tuvo unha vida moi rica no ámbito literario e cultural. Sendo este un humilde espacio sociocultural, é dicir, pequechiño como os que temos aquí no noso concello, o que nos sirve de excusa para que a xente a coñeza, para que a xente pregunte quen foi ela. Tamén o intentamos tirar para ver se había primos, aínda que foran lexanos e tal, porque por eso queríamos tirar un poquinho das partidas de nacemento, tirar se tiña así algún familiar que pudera quedar, pero que vai, que non damos encontrado nada, nada de nada. Pola partida de nacemento aparece Valdomir 12, sí que a zona sí que a podemos sí que enfocar en Guísamo, vale, pero o que é o número naqueles anos pode variar moitísimo, podemos facer, pero bueno, que vai, é moi complicado. Estamos a falar do inicios do século XX e moita xente que ven do rural á cidade, pois neste caso chega María Miramontes, unha nena, unha mociña aínda moi nova, e ven, comeza a traballar aquí nun obradoiro de costura, non? É dicir, ese é o seu primeiro traballo. O paso do rural, monolingües en galego, a unha cidade onde a lingua en galega pois a fala unha clase social, traballadora, e a outra clase social pois fala basicamente español. Contra iso veñen a loitar as Irmandades da Fala e contra iso se move María. O rededor é curioso de outras mulleres das Irmandades, de Elvira Bao, de Amparo López Lleán, é dicir, moitas delas vinculadas ao ensino, que son mestras, fronte a elas que podían pertencer a clases, bueno, pues un pouco máis pudientes e que poderan ter aí outras posibilidades, bueno, pues ela é dunha familia humilde, non, e que de algún xeito ela vai entrando na cidade e se vai achegando a eses que son os focos da cultura nese momento, non? E ela, evidentemente, aproveita estas oportunidades que ten de formación nunha vila, naquel momento Coruña era unha vila importante, tiña un porto, tiña unha burguesía importante, era unha vila republicana, aí tuveron moito que ver as tabaqueiras, estaba coa céltica, é dicir, era unha vila moi, moi activa, a todo nivel de innovación e transformación. E María vive nese mundo, e o aproveita, e a prova é que aparece xa na directiva das Irmandades da Fala. O mismo que se forma a nivel persoal como costureira e logo para dar o salto de modista, tamén se forma ideolóxica e políticamente naquel mundo da sección femenina das Irmandades da Fala, que en Coruña ten moita importancia, e que teñen todo aquel mundo do teatro, da formación, da educación, todo aquel ronsel que viña do século XIX, que a educación é imprescindible para que as mulleres accedan a libertad e que todo rosel do feminismo, non? Todo. E María bebe en todo eso e eu isto convencía que era como unha esponxa. María tiña ese perfil. Maruxa non só ten que ser recoñecida por dar apoio a, senón que ela por si mesma xa formaba parte das Irmandades da Fala, xa era unha persoa activa, xa era unha persoa moi proactiva na expansión da lingua galega nun tempo no que
En Galiza había profesores que viñan de Madrid e marxinaban os galegoparlantes. Foi unha persona que deu clase nas escolas de ensino galego, foi unha persona que formou parte das Irmandades da Fala, foi unha persoa relevante niso. Non só foi a muller de Ánxel Casal que axudou a financiar a editorial de Ánxel Casal, hai que recoñecela por todos os lados, tanto polo que pasou con Ánxel Casal como por ela mesma. E entón ese feito de donde eles se coñecen, que creo que é fundamental. Non é que ela entre nas Irmandades, non é que ela se achegue á Agrupación Republicana Feminina por ser a muller de, senón que é aí donde está traballando con outras mulleres galeguistas e é aí donde coñece a Ánxel Casal. Todos coincidían en que Ánxel era o amor da vida de Maruxa. Ánxel e Maruxa eran amor. Queríanse, non sei como dicir, era home da súa vida e a muller da súa vida, literalmente. Ademais, compartían ideas, compartían proxectos, compartían maneiras de pensar. Eso creo que é o mellor que che pode pasar, non? Verdaderamente, eles forman, eu creo que un binomio con moita forza, donde os ingresos económicos a veces veñen dun lado e a veces veñen de outro, pero con unha idea, non, de construir ferramentas, non, de educar a nenos e nenas en lingua galega, algo verdaderamente novidoso, que son as escolas de ensino galego, pero logo tamén de crear, logo de lar, pero de crear nos, que verdaderamente, bueno, creo que seguramente aínda non fomos capaces de recoñecerlle adecuadamente a María Miramontes e a Ánxel Casal o que significou un nos para a literatura galega do momento, non? Son de unha modernidade tan increíble e a formación pedagóxica en igualdade, todo este mundo que xa desde o ideario republicano e do ideario galeguista se puxo en marcha nos anos 20 en Coruña. Se a República tivera máis vida, era un dos proxectos que estaban recollidos no Estatuto tamén. Crear realmente un espacio de educación de nenos e nenas libre e igualitario e, por suposto, en galego. Resulta difícil atopar imaxes, resulta difícil saber delas. Nos temos un proxecto que no que levamos traballando ano e medio que chamamos A Coruña das Mulleres, e en este caso é unha web, e donde temos biografías de mulleres coruñesas. Por suposto, ten a súa biografía individual María Miramontes. Moito deste traballo, non, o fixemos, bueno, coa memoria portentosa que tiña Elvira Varela Bau, a filla de Elvira Bau, pero logo custa moito atopar información sobre elas. María Miramontes, evidentemente, é unha peza que hai que poñer en valor, que foi fundamental nos anos primeiros do século XX. Non? Foi, como digo, unha muller activista, foi unha muller que, aínda que o seu traballo profesional era de costureira, foi unha muller que fixo moito polo noso país e pola Coruña. Non? Co seu traballo de modista, María Miramontes contribuiu ao impulso económico de múltiples proxectos do nacionalismo e da cultura galega. Un exemplo é as Escolas do Insigno Galego, unha escola aberta e popular, laica, inspirada na institución libre de ensinanza en a que o galego estaba presente. Tamén a Editorial Lar na Coruña, que era administrada por Ánxel Casal, e despois a Editorial Nos, creada na Coruña, e logo trasladada a Compostela para estar preto do Seminario de Estudos Galegos. Da súa imprenta, manexada polo matrimonio, saíron A Nosa Terra e a revista Nos. Miramontes non só era o apoio económico dos proxectos, senón que participaba dos debates políticos como ideóloga. Chegan a un espazo donde eles non son alleos, por decirlo de alguna maneira, e que rapidamente se integran na cidade, porque pensade que en decembro do 31 xa nace o Partido Galeguista e a partir de aí xa o traballo vai a centrarse na editorial, vai a centrarse tamén no grupo de traballo que se crea para a redacción do propio estatuto, donde Ánxel xa participa
e onde na propia editorial hai todos os debates dese grupo de traballo que o primeiro borrador o elabora os seminarios teus galegos, polo tanto, onde traballa Ricardo Carballo Calero, ese, bueno, onde está todo ese grupo, non? E na editorial nos, María non só tiña o apoio económico, sino que na editorial nos, María tamén era protagonista. É dicir, eu sempre dixen que María, e o sosteño, e o falamos con máis xente, María tamén era unha idea, era, tiña pensamento e era ideóloga, entonces pois ela tamén participaba no tempo que lle quedaba, que tamén non era moito, no proxecto de editorial, mirando que ali se facía os debates que había na propia editorial, cando se reunían, porque era un centro de reunión, María, no tempo que tiña, participaba, e entonces ela formaba parte tamén, digamos, dese núcleo político que en Santiago está vinculado a editorial, no que se discutían ideas do Partido Galeguista, ao mesmo tempo se discutían ideas de que libros se publicaban, para quen, por qué, a que precio se vendían, porque tiñan un precio simbólico, era un precio, o sea, era un traballo militante de que aqueles libros chegaran a todo o mundo. Cando se veu para Santiago, xa con Ángel Casal, xa montaran a primeira editorial ali na Coruña, LAR, e montaron en Santiago a editorial NOS, pois ela participou dende os inicios da creación das Irmandades da Fala co seu home, pero ela en primeira persoa, non? Pois traballando moito na incorporación das mulleres ao activismo político, galeguista, cultural, non? E polo tanto é unha muller que temos que ter presente constantemente, non? Que para Compostela representa pois un valor totalmente incuestionable. Este ano, nos orzamentos do ano 21, pois están contempladas tres esculturas para mulleres, bueno, para mulleres, dúas para mulleres e unha para Carlos Maside, para María Miramontes e para Exeria, que nos tres casos van a ser obras feitas por artistas mulleres. Claramente, María Miramontes necesitaba estar presente, probablemente se coloque na zona onde está situada a súa rúa, que é na zona de Cornes. Estamos moi ilusionados, apostamos por unha artista nova, Mar Soriano, que nos está preparando un proxecto que creo que é moi, moi interesante para darlle a María Miramontes o que merece, ¿no? Cando me chamaron, o primeiro que fixen foi facer unha búsqueda en internet porque eu non tiña nin idea da vida de María Miramontes. E tampouco é que haxa demasiada información, a verdade, pero é unha destas mulleres olvidadas, entendo. Entón, pareceme que traballar en torno a ela fixo que eu tivese unha liberdade que cun persoeiro que quizás fose moito máis coñecido, pois estaría moito máis acotada de alguna maneira. A idea da escultura era, por unha banda, escapar de toda esta tipoloxía escultórica vertical que ten moito que ver co poder masculino, ¿no? Todos estes obeliscos que hai como alcanzando a altura. Entón, a idea era que fose un pouco máis horizontal, un pouco máis redondeada, que tamén é de alguna maneira a forma que ten a sociedade de ver pois, o que sería o outro polo, non? Que é o feminino. E logo, o que hai na forma é unha serie de guiños á labor que facía María Miramontes, como a de modista, por exemplo, no oco, que é unha referencia á agulla, ou nunhas texturas que vai levar a parte de abaixo da escultura que fai referencia ao dedal. E logo tamén había unha intención de incorporar o azul clariño, azul celeste, por facer unha referencia pois á lingua, á identidade galega, e tamén un pouco á vida que tivo María Miramontes no exilio en Argentina, ¿no? Porque o paralelismo das bandeiras é evidente.
María vai participar activamente na campaña de apoio ao Estatuto que se vai referendar o 26 de xuño de 1936. O 15 de xullo, Ánxel Casal facía entrega do Estatuto de Galicia xunto a toda a comisión designada para esta función. Nesa foto histórica está unha única muller, María Miramontes. Ela non iba como señora de... Ela iba como María Miramontes. Por tanto, iba como protagonista na entrega dese documento que unha vez que se previsita e se proclama na Plaza do Obradoiro, saen en coche, hai un dibuixo moi bonito de Compostela, este dibuixante de Santiago, que tamén se tuvo que exiliar porque era republicano, donde se ve o coche oficial, ca bandeira galega e a bandeira republicana, que sae da Plaza do Obradoiro para levar o Estatuto a Madrid. Entregan o Estatuto, como era preceptivo pola Constitución nas Cortes, para que as Cortes o ratificaran. E María está ali, como protagonista, entregando este documento, a única muller que participa nesta entrega, co resultado do plebiscito, para que logo as Cortes o aproban, e como foi a sublevación do 18 de xullo, e Madrid queda nas condicións que queda, pois o aproban as Cortes de Montserrat. En Montserrat, cando se aproba o Estatuto dentro da República, porque a República durou hasta 1939, non hai que esquecelo. Ela é unha das protagonistas deste documento que lle concede a Galiza despois o Estatuto, que non se pudo desenvolver pola represión franquista, pero que lle dá a condición de o que se chama na Constitución actual nacionalidade histórica, xusto con Euskadi e Cataluña. Dou aí un salto no tempo, pero é no ano 1936, cando se está entregando en Madrid ás Cortes Españolas ese, o estatuto que ven de ser aprobado en referéndum, un estatuto galego, e nesa foto con dúas dúcias de homes só hai unha muller e esa é María Miramontes. Non? Entón, ese valor, esa defensa da lingua e da cultura, ese traballo a prol, non? De conseguir unos niveis adecuados para esta lingua e para esta cultura, eu creo que aquí se lle recoñeceu. Logo, é certo que o golpe de Estado agocha eso, non? É decir, asesinan a Ánxel Casal, ela ten que exiliarse e entón, de algún xeito, ese foco sobre ela que tanto precisábamos, pois se vai apagando. Non? Eles volven e Ánxel Casal volve ao concello, pero inmediatamente xa lle din que está buscado. Por iso hai un alcalde en funcións, o que asesinan tamén, hai un alcalde en funcións. E cando el volve e quere facerse cargo do concello, como lle corresponde, xa lle avisan de que non, porque o van a deter inmediatamente. Entonces eles se refuxan, pensando que máis seguro, nunha aldea onde tiñan familia perto de Arzúa. El veu, estaba aquí na nosa casa. E despois foron para unha finca, que temos aquí, que chaman a Lameira. Estaba ali o meu marido, chamanlle José Castro Sánchez. E despois viñeron, que chamarían falangistas, serían, para collerin. Pero ela estaba aquí cando viñeron polo marido, e ela dixo que o seu marido que non lle facían mal ningún, que el que non fixera mal a ninguén. Pois a casa era de Joaquín Castro Casal, que era meu sogro, Castro Casal. E Angustia Sánchez Balboa, que era a súa muller. E eran os que eran da familia dele. O que era da familia dele era meu sogro, Joaquín Castro Casal. Cando se produceu o golpe de Estado no 18 de xullo, Anxo Casal, a través da presión dos golpistas, tuvo que escapar e fuxir. E fuxeu aquí porque tiña familia aquí, en Vilantín. Iso mesmo, escapou para aquí. O que pasa que pouco tardou en ser pois descoberto e denunciado por un veciño, co cal, o día 4 de agosto, o sea, se el veu para aquí aproximadamente, pois o día 27, 28 de xullo, o día 4 de agosto xa o detiveron aquí, levaron para Santiago e o a noite, o 18, 19 de agosto xa o fusilaron en Cacheiras, que é a historia en Cacheiras que coñecemos acerca de como foi o fusilamento de, neste caso, de Ánxel Casal, que era
o marido, evidentemente, da figura que estamos intentando recordar e divulgar, que é María Miramontes. Miramontes era a muller, sí. Claro. Trátase tamén de rememorar e de divulgar e significar a figura de María Miramontes. Miramontes. Sí, porque todos somos un pouco conscientes de que as mulleres neste país sempre estiveron máis na sombra, que foron menos protagonistas ao longo da historia que con respecto, por exemplo, aos homens, que sempre estiveron máis na palestra. E Anxo Casal é coñecido un pouco para todos, pero quizá María Miramontes é unha figura máis invisibilizada. Entón, do que se trata agora é de explicitar e valorar a figura de María. Anterior a nós, houve persoas que se preocuparon de darlle o papel que a muller debe ter na historia. Sí, Caxeiras, pero neste caso, é por un Caxeiras hasta mentalmente a cuneta onde o mataron e puñeronlle unha lousa. Sí, ali tiña ali unha lousa. Sí, pois un ano fomos nós e puñeronlle... Bueno, meu marido está chorou porque un compadricou así moitas cousas sobre ele e puñeronlle un ramo de flores ali na... Gosta mandar en moto, como moteiro, pois andar por Caxeiras, Pontevea e toda esa zona é moi bonita. É un detalle, sempre paso por aquí e parece unha tontería, pero sempre xira esa cabeza, que non os ollos, pero sempre xira esa cabeza, os ollos na carreteira, pero sempre xira esa cabeza. Está a gusto. Cando estivo no cárcere, os dous, tres días que estivo antes de que o mataran, María iba ao ver. E non sei se foi o terceiro ou cuarto día, foi e non estaba. Empezou a preguntar onde está, onde está, onde está, e contáronme que parece ser que o que estaba ao cargo do cárcere, ali pois, onde está a Policía Nacional agora, en Santiago, pois díxolle, non está, saiu. E creo que a muller, cun arranque, abofeteou uno. Entón, non só por iso, senón por as súas ideas, evidentemente, estaba a seguinte na lista. E o Partido Galeguista conseguiu un pasaxe no primeiro barco a Argentina. Ali chegou cunha man diante, outra detrás. Pero tivo a sorte de que tiña unha prima que era catedrática, non sei de que, era catedrática na Universidade de Buenos Aires, e empezou a facer case o mesmo. Facía o modelo, facía o sombreiro, facía o tal, e a súa prima levaba á facultade. Entón, tal. Ánxel Casal, como ben sabemos, xunto con Areosa aparecen asasinados nunha das revoltas da zona de Caxeiras, na segunda mitade do mes de agosto, aparecen ali os dous asasinados, e tirados nunha gávea, como tantos e tantas outras, e María fuxe a América, se instala en Buenos Aires, casa con un curmán, seguramente por razóns de papéis, é dicir, por razóns de instalación. Ela cose, sigue desenvolvendo, claro, porque ten que vivir, sigue desenvolvendo a súa actividade modista, cose algunha bandeira para o exilio, continúa militando, digamos, no exilio, cose bandeiras para o Partido Galeguista, cando hai actividades, todo isto, cose, e na súa, leva unha vida moi discreta, sempre vestida de negro, o sea, isto foi unha característica súa, é dicir, o seu corazón quedou aquí e a súa vida quedou aquí, tanto por razóns de amor do proxecto político e da persoa, o sea, as dúas cousas, non? Era o seu soño e era o seu amor. Participa isto, eu creo que pouco máis se relaciona que con este mundo de Luís e Maruxa, e cando morre, Luís fai unha reseña, Luís con pseudónimo fai unha reseña na prensa de Buenos Aires sobre ela no momento da súa morte, e un dos poucos documentos que temos que fai referencia a ela, esta reseña, e logo despois tamén, eu polo que me contaron, parece ser que este curmán co que ela se casou, se volveu a casar, e o que quedaba de María na casa, pois foi todo para fora, o sea que non de María, incluso en América, non hai nada, porque todo isto foi, bueno, pois no momento en que a casa foi ocupado por outra persona, pois desapareceu da casa. Eu creo que hai personas, non, que están traballando para darlle esa visibilidade, que se coñeza, non, ese traballo feito por ela, pero sí que é certo que, bueno, sobre ela e sobre moitas mulleres, non, vinculadas co galeguismo, pero co republicanismo,
pues foi como unha manta de esquecemento, pero só necesitamos a memoria, necesitamos contar a historia das mulleres, non? Que tanto sufriron, que antes tanto fixeran, tanta esperanza, tanto traballo feito, non? En defensa da lingua e da cultura, pero en defensa do país en xeral, e é necesario recuperar ese traballo, non? Eu, sobre todo, que tiña interés é si quedara algún patrón, algunha peza, decir algo máis aló deste sobre, que foi unha sorte atopar no museo, que nos deixara pegada do seu traballo. Temos referencia da tenda de tecidos que abriron na Coruña, eso sí, pero que deixara pegada do seu traballo algún patrón, algo, incluso algunha revista daqueles figurins que la tiña, algo. Se eu non fago este traballo, se eu non fago este esforzo, pérdese. E non se pode perder. Eu xa sei que os catedráticos, os literarios, as persoas que viven e sinten isto, e seguramente entenden moito mellor que a min, pois a súa pasión. Pero se a familia non o fai perdurar, se o deixas no olvido, mátalo. Mátalo de verdade. Polo tanto, sí, eu, dende logo, penso transmitir aos meus fillos. A memoria de María Miramontes debe seguir en nós. Unha muller valente, galeguista, activa, represaliada, inteligente, modista e libre. Miramontes é unha referente. Unha muller extraordinaria no seu tempo, a quen lle debemos un grande espazo na nosa historia e cultura. É hora de honrala.